Ola, hoxe imos conxugar o verbo irregular ver en galego. Estás preparado e preparada? Pois imos aló. Hoxe imos conxugar o verbo irregular ver. Porén, antes recordemos que é un verbo. Pois un verbo é unha palabra que indica unha acción, un proceso ou un sentimento. A moza baila breakdance. A palabra que indica a acción é baila e, polo tanto, baila é o verbo desta oración. E recordo como atopar o verbo na oración. É moi doado. Pregúntolle a persoa, animal ou cousa que fixo, que sinte, que fai, que ocorre. Por exemplo, a mestra quere moito ao seu gatiño. Que fai a mestra? Quere ao seu gatiño. Polo tanto, quere é o verbo desta oración. Despois deste breve recordatorio, imos empezar a conxugar o verbo irregular ver. Moi importante. Sen verbo non hai oración. Empezamos co modo indicativo. Presente de indicativo. Eu vexo, ti ves, el, ela ve, nos vemos, vos vedes, eles, elas ven. Pretérito imperfecto de indicativo. Eu vía, ti vías, el, ela vía, nos víamos, vos viades, eles, elas vían. Pretérito perfecto de indicativo. Eu vin, ti viches, el, ela viu, nos vimos, vos vistes, eles, elas viron. Pretérito pluscuamperfecto de indicativo. Eu vira, ti viras, el, ela vira, nos viramos, vos virades, eles, elas viran. Futuro de indicativo. Eu verei, ti verás, el, ela verá, nos veremos, vos veredes, eles, elas verán. Futuro condicional de indicativo. Eu vería, ti verías, el, ela vería, nos veríamos, vos veríades, eles, elas verían. Seguimos co modo subxuntivo. Presente de subxuntivo. Eu besa, ti besas, el, ela besa, nos besamos, vos besades, eles, elas besan. Pretérito imperfecto de subxuntivo. Eu vise, ti vises, el, ela vise, nos vísemos, vos vísedes, eles, elas visen. Futuro de subxuntivo.
Eu vir, ti vires, el, ela vir, nos virmos, vos virdes, eles, elas viren. Modo imperativo. Ve ti, vede vos. Infinitivo conxugado. O infinitivo conxugado é eu ver, ti veres, el, ela ver, nos vermos, vos verdes, eles, elas veren. Formas nominais. Son tres as formas nominais. Infinitivo, ver, serundio, vendo. Participio, visto. Breve aclaración. Os tempos verbais en galego teñen dobre nome. Neste tutorial eu uso os que coinciden co español para así facilitar o estudo de ambos os dous idiomas. Pois ata aquí a clase de hoxe na que conxugamos o verbo irregular ver. E agora tócache. En parella. Eu vise, ti ves, el, ela vía, nos besamos, vos verdes, eles, elas verían. Cos seguintes tempos verbais: presente de indicativo, imperfecto de indicativo, presente de subsuntivo, pretérito imperfecto de subsuntivo, futuro condicional e, por último, infinitivo conxugado. Estas son as respostas. Eu vise, pretérito imperfecto de subsuntivo ti ves, presente de indicativo el, ela vía, imperfecto de indicativo nos besamos, presente de subsuntivo vos verdes, infinitivo conxugado, e eles, elas verían, futuro condicional. ¡Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas.